Igualdade entre nenas, nenos, mulleres e non a violencia. Stop, pide axuda. De xénero. Se falas cos demais, podes facer que se sentan ben. E se lles mandas un mensaxe feo, podes facer que choren. Respeta as mulleres. Non é non. Somos iguais. Respeta tanto nenos como nenas, podemos sentir medo. Se pode pensar, sempre hai que secar a unha cosa. Se pode insultar, pensa antes de falar. As mulleres son valientes, decididas, fortes, inteligentes.